Que tal, como están? Benvidos ao noso preguntoiro. Iniciamos esta semana para falar cos nosos representantes políticos. Será a última entrevista con eles deste 2017, así que imos facer un pouco de repaso de todos estes meses, agora que remata este ano. O primeiro en visitarnos, como sempre, o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Que tal de festas? Todo ben? Excesivas. Hai que volver ao traballo, a golpe de así de martes, non? A non? verdade é que sí, pero bueno, que faise con gusto, non hai problema. Bueno, pois dicía eu, pois xa nos quedan nada, uns diñas para rematar este 2017, época sempre de balances. Pregúntolle eu por un balance político en Santiago, como está a día de hoxe que vai rematar o 2017 o panorama? Avanzouse ou... Porque ás veces pregúntolle eu isto e repítenme o mesmo do ano anterior, non sei, a ver se desta vez avanzamos un pouco. Bueno, eu creo que se avanzou, pero non o suficiente, non? Eu, desde logo, non comparto nin as análises así moi catastrofistas, non casi cuasi apocalípticas que fai o Partido Popular da xestión de Compostela Aberta ao longo destes anos e en concreto neste 2017 que está a piques de rematar, pero tampouco comparto en absoluto pois unha visión pois excesivamente triunfalista e sin a máis mínima autocrítica que moitas veces fai Compostela Aberta da súa xestión. É certo que algunhas concellerías, non todas, pois se ve que 2 anos despois, pois, por fin lle collen algo o punto e o ritmo os seus departamentos, que se ten avanzado en algunhas cousas, pero tamén non é menos certo que algúns aspectos dos problemas máis estruturais que ten o Concello pois siguen exactamente igual, non? O nivel de execución, a xestión ordinaria do Concello en moitos aspectos, algunhas cousas moi preocupantes a respecto das grandes infraestructuras pendentes na cidade e demais, non? Por lo tanto, eu creo que 2017 a nivel municipal foi mellor que 2016, pero eso tampouco quer dicir demasiado, non? Desde logo creo que aínda estamos moi lonxe de ter o nivel de xestión e de goberno que se merece unha cidade como Santiago de Compostela, non? Hai algunhas cuestións que seguen estando na palestra, por dicirlo así, ano tras ano. Pois, por exemplo, falamos de grandes infraestructuras. Temos aí a intermodal, temos a depuradora. Que perspectivas ve vostede? Cales son as súas expectativas de... Bueno, a intermodal suponse que está un pouco máis avanzado, aínda que agora falaremos desa visita do ministro. A depuradora segue con problemas pola súa ubicación. Como ve este panorama? Pois o vexo bastante negro. Eu creo que é un dos aspectos, desde logo, máis criticáveis da xestión de Compostela Aberta, non? Se hai algo que non foi Compostela Aberta neste período é un bo negociador. É dicir, se se tiveran que gañar a vida como negociantes, pois levaban o crudo, non? Porque se te fixas na estación depuradora, que eu estou tremendamente preocupado por esa infraestructura, porque creo que o ritmo que vamos a perder o financiamento europeo por responsabilidade inicialmente do Partido Popular, pero a continuación do grupo de goberno actual de Compostela Aberta, non? Pero máis alá diso, que eso dá para outro debate, se van perder os fondos, non, a ubicación e todo iso, o que é certo é que a proposta que hai en riba da mesa de cofinanciamento, eu creo que é pésima para Santiago, non? Estamos falando de que o Concello teria que asumir o 20% desa infraestructura, que estamos falando que pode rondar os 70-80 millóns de euros, eso quere dicir que os veciños e as veciñas de Santiago terían que pôr 14 millóns de euros como mínimo dos seus impostos para facer esa infraestructura, pero que iso non aconteceu en ninguna cidade galega. Que acabase de facer hai pouquiño a depuradora de Ourense, hai algo máis de tempo Lugo, Coruña, Ferrol, e as cidades galegas, o resto das cidades galegas, ningún aportou máis do 5% de cofinanciamento. Santiago vai aportar o 20%, non? Por lo tanto, moi bons negociadores non son. E algo parecido acontece ca estación intermodal, non? É dicir, Jorge Duarte, ao principio de mandato, decíanos que, bueno, que sí, que o Concello iba a entrar na cofinanciación da pasarela, que era certo que ninguna cidade puña diñeiro para o que era intermodal propiamente dito, pero, bueno, que isto era pouco, que iban a ser 200.000 euros, 300.000 euros, e que si melloraba, que era boa cidade, tal. Outro día, de refilón, para eso sí que non dan rodas de prensa, enterámonos
que ao final vai ser 1.600.000 euros que vamos a ter que apoquinar a escote a veciñanza de Santiago para pagar a nosa parte desa pasarela, pero o problema é que o proxecto global sigue sendo malo, desde logo que se queda moi corto do que realmente precisaba e o que debía aspirar unha cidade como Santiago. E despois hai outros elementos, como pode ser o orbital, que eu creo que o escenario que temos desde logo é moi preocupante, cando vemos que hai un ministro que ni siquiera é capaz de cumprir ca súa palabra ante compromisos mínimos, que dice, hai 10 meses deu a súa palabra persoal en que se iba a facer xa a humanización da parte superior da rotonda inferior de Conxo, non? Unha obra que é mínima para o Ministerio. Unha palabra que xa dera anteriormente a Ana Pastor. Ana Pastor, pero aí tamén ves o pouco peso político que ten Santiago, non? Santiago, o problema é que non exerce como capital dun país, eso é así, quer dizer, exerce como unha cidade do montón e do montón para baixo, como unha cidade de menos de 100.000 habitantes, e claro, eso non é así. Eu podo entender que un ministro que foi alcalde de Santander, cando mira para Santiago, pero se non o sabe, hai que explicarlo. E se non o quere entender, hai que facerlo entender. Quer dizer, Santiago é a capital de Galiza, Santiago é a sede dunha universidade 5 veces centenaria, é o final dun camiño do primeiro itinerario cultural de Europa, é unha cidade de patrimonio da humanidade e ten unha serie de características que nos fan ser unha cidade absolutamente diferencial e que non se nos pode tratar exclusivamente por un criterio de poboación. E o que é evidente é que Santiago perdeu e baixou moitos peldaños nas relacións con outras institucións, ese caso entre Galiza, co Estado e incluso a outros niveis, non? Precisamente falábamos do ministro de Fomento que estivo aquí a semana pasada, veu presentar o proxecto da estación intermodal, aínda que polo xeral quedou todo o mundo un pouco descontento, porque si presentouse un vídeo moi bonito, iso sí, pero non sabemos concretamente prazos, nin moita información, non? Mira, eu creo que é unha auténtica tomadura de pelo, non? E eu creo que, sinceramente, estas cousas había que erradicalas da política, porque son as que fan que a xente lle perda toda a credibilidade e respeto á acción política. O señor ministro veu aquí a vender fume. É que ti non podes vir a un sitio, porque senón non veñas. Quer dizer, se non eres capaz de contestar algo tan simple de, señor ministro, cando vai estar o orbital de Santiago? Ou, señor ministro, usted comprometeuse hai 10 meses que iba a estar o tema de Conxo. Nin está ni se espera. Pa cando vai estar o de Conxo? O sea, se non eres capaz ni siquiera de contestar iso, non veñas. Non veñas. Entón, para ir a xuntar ali ao grupo de palmeiros a aplaudir ante un vídeo que todo fume, non deixa ser unha recreación 3D do que supostamente vai ser a estación intermodal. Dicir, pero mire, que me ven a contar usted aquí, non? Entonces, poñas a traballar, ten unha serie de obrigas con Santiago que non son menores, porque estamos falando de algúns das cousas que están máis recentes, máis comprometidas, como ese orbital ou como o paso superior de Conxo, pero hai moitas cuestións que dependen do Ministerio de Fomento, por exemplo, para min, unha moi importante que é todo o tema de seguridade nas estradas que dependen do Ministerio de Fomento, como pode ser a Nacional 550 e a 525, quer dizer, tanto a altura do eixo como na reta da Sionlla, como cunha problemática moi específica en materia de seguridade viaria, onde o Ministerio nin está ni se espera, ou outro tipo de compromisos que están aí aparcados en caixós, como é a estación de mercadorías para o polígono industrial da Sionlla, que é absolutamente imprescindible desde o noso punto de vista. Entón, se ti eres ministro, unha e dúas, ou cando vas a un sitio, estás en disposición, polo menos, de contestar, ou non vayas. Vostede falaba desas relacións institucionais, dese pouco peso que quizáis ten Santiago agora mesmo, e precisamente con esta visita do ministro de Fomento deuse un caso peculiar. De feito, o goberno de Martiño Noriega, o propio alcalde, mostrou o seu enfado, o seu malestar polo que consideran unha falta de respeto, porque non recibiu o goberno en sí unha invitación para este acto, para esta visita. A vostede parecelle que foi un xesto preocupante, ou por dicirlo así? Sí, pero non por este xesto. O sea, que eu creo que é un sumatorio de cousas. Eu creo que é a evidencia práctica da perda de peso político específica que tivo Santiago, non? Quer dizer, eu, que son antítese política do que podía representar Manuel Fraga Iribarne, hai que recoñecer que tiña un trato coa capital de Galiza que non ten hoxe nin Feijóo, nin Rajoy, nin ningún ministro. É dicir, e era un trato
institucional, donde incluso era un momento donde se gobernaban cores políticas distintas, pero donde se sabía que, oiga, Santiago es Santiago, y Santiago, pues, grazas a un trato diferenciado, tivo un consorcio como que ten agora, ou tivo un estatuto de capitalidade que nos permite determinado tipo de cousas, ou é a capital de Galicia, que eso tampouco no seu día estaba tan claro, non? Entón, cal é o problema? Que todo isto se foi diluindo dun xeito drástico, non? E eu, xa digo, sinceramente, creo que é un desatino total que un ministro vai a algún sitio, xa non só a Santiago, a calquer concello do Estado español, sin, como quen di, previamente avisar e consensuar os termos e o rol, incluso nas presentacións públicas, creo que son un disparate, pero eu creo que é sintomático dun problema máis de fondo, non? Non só dun problema de coordinación entre gabinetes da alcaldía e do ministro ou de cuestións de protocolo, non? Eu creo que o que transparenta é que, bueno, para o ministro de Fomento, pois Santiago, pois, non hacía demais, e máis, eu estou convencido que o ministro de Fomento considera que Santiago de Compostela, en particular, e que Galiza, en xeral, estiveron sobredimensionadas estes anos nos orzamentos do Estado, cosa que é unha barbaridade. Pero estou convencido de que lo pensa, vale? Porque dimo, aquí se está gastando moito diñeiro no tren de alta velocidade para Galiza, hai outros territorios que non tal, vai haber que empezar a cortar aquí as pretensións dos galegos, non? Dice, mire, aquí hai unha frente histórica e un retraso histórico, porque claro, hai que pensar nunha cousa, Silvia, aínda non chegou, e xa veremos cando, porque xa sabemos que no 2018 tampouco será, e posiblemente no 19 tampouco. Ainda estamos falando da chegada de alta velocidade a Galiza, cando hai máis de 25 anos a chegaba a alta velocidade a Sevilla desde Madrid, non? Por lo tanto, o atraso histórico que leva este país en infraestructuras, pois, é máis que evidente. Non sei que expectativas ten vostede, polo tanto, de cara ao 2018 e, sobre todo, nesto que estamos a falar das relacións institucionais, que pode facer o goberno local neste caso para ter máis presenza ou para que nos tomen máis en serio? Pois mira, a resposta é moi simple, política. E a política é isto. Se a política fora só xestión, pues habría funcionarios que estarían capacitados, sacarían as súas oposicións e xestionarían soto a cábalo rei. Habría un regulamento, pim, pam, pum. Afortunadamente isto non é así, quer dizer, isto é unha democracia, ou polo menos intenta funcionar como unha democracia, e onde hai organizacións políticas que representan orientacións políticas diferentes, pero onde hai mínimos comunes denominadores. E eu estou convencido de que incluso todos os grupos que somos moi diferentes, que estamos na Corporación de Santiago, estaríamos de acordo a respecto duns mínimos que debería haber con Santiago de Compostela, non? Por lo tanto, eu que creo que debe facer o Concello ser máis proactivo, moverse, menearse, falar e intentar liderar, non? Pero claro, o problema é que non lideras nada, non lideras nin a comarca, que ni siquiera eres capaz de liderar un parque de bombeiros comarcal, non? Entonces, bueno, pues é difícil, non? Entonces, nese sentido, Santiago sigue vivindo de rentas do pasado e de inercias do pasado, pero ollo, as inercias calquer día se acaban, non? Porque ninguén garantiza a continuidade sine die do Consorcio de Santiago. Pois para Santiago sería moi complicado perder o Consorcio, ou sería moi complicado que de repente é un presidente da Xunta de Galiza que decide pois xa non só conxelar como está a subvención da capitalidade, sino retirala ou recortar a mitad ou cosas dese estilo. Entón, bueno, hai que exercer de capital, non hai que decir que somos a capital, hai que exercer de capital, e iso implica liderar e ter cintura para falar con todo o mundo, acordar e buscar cousas que sean positivas para Santiago, non? E a máis estou convencido de que o alcalde, se quixera facer ese papel, bueno, de momento non o fixo, tería toda a corporación detrás. Habería consenso aí nese caso, seguro, non? Estou convencido que sí. Como houbo no seu día, pois, por exemplo, con a planta judicial, ou como houbo con outras cousas. Eu creo que aquí, si se quixera apartar unha serie de temas, non? Dicir, mira, estos son temas de cidade e aquí temos que estar todos xuntos. Pois política aeroportuaria, pois política de infraestructuras, de determinado tipo de compromisos de política social do goberno galego, etc. Pero non é así, non? Porque non só o Estado, quer dizer, a Xunta de Galiza, desde que fijou o presidente, gastou 0 euros en políticas de vivenda en Santiago. Non se construir unha sola
vivenda nova desde que fijou o presidente, de protección pública con cartos autonómicos. Ni unha soa guardería. As que hai veñen da época do bipartito, ou a última que se está construindo é a Fundación de Amancio Ortega. Ninguna sola praza nova de residencia para persoas maiores ou de centro de día e demais. Entón, hai un agravio neste momento con Santiago e eu creo que é o momento tamén de petar na mesa, con educación, con cordialidade, con inteligencia política, pero decir, venga, mire, hasta aquí chegamos e isto ten que levar outro camiño, non? E eu creo que iso é unha función, sinceramente, que debería cumprir o alcalde e, por suposto, o grupo de goberno, pero onde si quixeran, estou seguro que tería un acompañamento, desde logo do BNG, pero estou seguro que de toda a corporación, por lo menos nos mínimos, non? Bueno, pois de cara ao 2018 xa temos ese documento, ese borrador dos orzamentos, que é esa folla de ruta que ten o goberno para operar durante os vindeiros 12 meses, ou algo menos de 12, depende de cando se aproben os orzamentos e entren en vigor, e como sempre dicimos, hai que estar pendentes de finalmente o que se executa, non? De todo o que está escrito aí. É que ese é o problema, Silvia, ti sabes que o teño comentado aquí moitas veces, pero bueno, comento porque o creo firmemente e a máis a experiencia destes anos demóstrame que é así. Mira, nos gastamos moitísimo tempo, os medios de comunicación, os políticos, socialmente, en falar dos orzamentos, o sea, moitísimo. Estamos casi todo o ano falando de orzamentos. Desde logo, moitos meses, falando de que poñen os orzamentos, que se inclúe, que non se inclúe, por onde va, tal e cual. E non falamos ni un só día, como quen di, prácticamente, da execución do orzamento do ano anterior. E realmente esa é a clave. Por qué? Porque un orzamento aguanta con todo. Sabes cal é o problema? Que hai moita xente que igual nos está vendo agora que cando escoito un titular o Concello de Santiago orzamenta non sei canto para política social po ano que ven, ou o Concello de Santiago vai facer non sei cantas obras, e din, oi, pois se aprobaron, se está no orzamento, que van facer? Eso sería o lóxico. O problema é que non é así. Quer dizer, a experiencia dos últimos anos, ti fíxate, no ano 2015, o grado de execución no capítulo de investimentos, do diñeiro que había para obras, para equipamentos, foi do 25%. O ano 2016, do 22%. E está un pouco falsificado ese dato, porque realmente foi un 17%, pero bueno, vamos a aceptar que foi un 22%. E este ano, nos datos que temos, que último que é o acumulado dos 3 primeiros trimestres, iba pouco por riba do 9%. Que quere dicir eso? De cada 100 euros que ten este goberno para facer obras, deixa sin executar 80. E que pasa? Que eso que lle quita é moitísima credibilidade ao orzamento. Por qué? Porque cando a mí me presentan un orzamento con Compostela Aberta e me di, mira, Rubén, temos pensado facer estas, imagínate, 10 obras. A experiencia, o que me di, é que desas 10 obras van quedar 8 sin facer. Entón, bueno, pues, como que non ten moita credibilidade, non? E iso parte do problema. Non é o único problema, pero é parte do problema. Pois haberá que ver como se executan finalmente eses orzamentos. Como vostede di, pasaremos uns cantos meses máis falando deles. Estamos pendentes aínda da súa aprobación, aínda tense que convocar ese pleno. Non sabemos se será, bueno, eu creo que xa estes días non vai a dar tempo, será para xaneiro. Será na primeira quincena de xaneiro. Nos, desde logo, non vamos por paus nas rodas, nos non vamos a comulgar con rodas de muiño, non vamos a votar a favor do orzamento deste ano, pero sobre todo pola experiencia práctica do ano pasado, que votamos a favor en base a unha serie de acordos que despois non se acabaron cumplindo, non? Pero desde logo non vamos a obstaculizar, que hai un goberno en minoría, e eu non son dos que pense que canto peor, mellor. Eso igual, en termos partidarios, igual é así. E igual, se eu pensar en termos exclusivamente electorais, pois igual non estamos facendo o máis intelixente. Pero prefiro pensar en termos de cidade. Eu creo que non sería bo que Santiago non tivera orzamento. Creo que non sería bo que o orzamento de Santiago estivera vinculado a súa aprobación a unha moción de confianza, e tampouco creo que fose bo retrasar a aprobación do orzamento e forzar que se aprobara dentro de 4 ou 5 meses, porque canto máis tarde se aproba un orzamento, máis difícil é que se poida executar. Por lo tanto, paus na roda, nos ningún. Ahora, a responsabilidade do que se vai facer, evidentemente, é de quen goberna. Nos creemos que o orzamento era moi mellorable, fixemos bastantes propostas, hai algunhas que están recollidas que eu entendo que son moi positivas, pero hai moitas outras que quedaron no tinteiro ou que se recollen nominalmente e que temos a certeza pola experiencia destes anos que non se van a facer.
Bueno, pois o PSOE xa confirmou tamén a súa abstención, así que eses orçamentos van sair adiante e iso que dicimos, logo estaremos pendentes de como se executen. Rematamos, Rubén, desexarlle unha boa entrada no 2018 e o galla que nos vayan ben as cousas, que llevan ben as cousas para Santiago tamén. Pois igualmente, moi boa entrada de ano a vos, a toda a xente que nos está vendo e que sexa 2018 un ano mellor para Santiago. Pois moitas grazas e a vostedes vémolos mañá de novo aquí no Preguntoiro. Graciñas por acompañarnos.